Todos os anos asinanos unhas cuotas. De cada especie temos unha cantidad de kilos que podes coller ao ano. Cambiarías algo do teu traballo? Home, ter un horario como teníamos de terra, 8 horas estar na casa, pero hai veces que che quedan fora, que non estás na casa, que non estás neste puerto, en Muros, cada che fora en Ribera, en Coruña, onde che toque. A ver, o mellor é que xa me gusta o oficio, o peor será estar fora da casa, mas é cando coes mal tempo, que tens que trabalhar igual. Alguna vez pensaste cambiar de traballo? Alguna que outra, sí. Se tes fillos, gustaríache que traballasen no mesmo? Ai, es que fan o que queira, eu non te vou dicir o que se van dedicar. Se queren dedicar a isto, pois, o que pasa é que eu teño fillas. Teño dúas fillas, non sei de aquí a uns anos, porque o traballo este do mar, normalmente, mulleres hai poucas, que non se dedican a isto. Pero se quixeran dedicar a isto, non poñería ningún impedimento, vamos. Notas efectos da contaminación? A ver, non sei se hai contaminación se o que é, pero peixes van a menos. Ou polo menos o que contan as persoas, por exemplo, o meu pai e persoas máis maiores que a min, que antes había moito máis peixe. Se ves basura no mar, facedes algo? Si, nos recollemos todos a basura toda que ven aí, metémola nunha bolsa destas grandes, plásticos, latas e toda esa redes, e todo eso, digámoslo, xa hai anos que estamos facendo, xa hai polo menos 8 ou 10 anos que estamos facendo nós. Cal é a función do patrón do barco? A miña, non. Pois a miña función é coller os peixes. Despois está o patrón de costa, que é o que en teoría saca o barco do muelle, leva ao sitio de pesca e eu encárgome de coller os peixes. Alguna vez salides ao mar sin ter claro que as condicións son seguras? Eu cando dixo que vai haber mal tempo xa non salgo. Ou igual sales aí e miras e deste de volta, pero a maioría das veces cando os partes meteorológicos dan que van dar malo, xa non, a maioría dos barcos xa non saben. Facedes algo cando non saides ao mar? Hai veces que sí, hai veces que por en vez de marchar para casa, pois sempre temos algún aparello que amañar, que está roto ou algo, sempre hai que facer. Preferes eso ou ir ao mar? Bueno, algún día deses de descanso e de estar tranquilo e non estar co pensamento se vai vir peixe ou se non vai vir peixe, pois está ben facer algo, estar máis relajado, vamos. Algún día estivestes nunha situación de perigo no mar ou vistes algún barco nesa situación? Sí, nós fomos o ano pasado, aí polas navidades, fomos cando rescatamos os mariñeiros do Sin Querer. Estábamos faenando máis ou menos pola mesma así. Ele pasaba navegando e nós íbamos faenando. E sentimos por aquí, por este aparato que está aquí. Este aparato emite unha señal que pon distress. Quer dicir que hai un barco en peligro. Chamou Finisterre Tráfico, que nos podíamos acercar hasta eles, que estábamos a unha milla, e fomos hasta ali e xa vimos as balsas no mar. Nos rescatamos a 4. Un barquiño de Finisterre tamén rescatou a 2. Morreu. Juan, sabes da... Son estes, da chavala? Morreu. Ou desapareceu, me parece que xa non apareceu. Un morreu e outro está desaparecido, me parece. Eran 7 ou 8. O único que fixemos foi prestar a nosa roupa que temos aquí no camarote, cada unha a súa. Aquí pudemos, sacaron a roupa que estaban congelados e cambiaros. E un deles que estaba bastante jorobado, pois puxémoslo hasta toda a casualidade que estaban facendo de comer, que estaba a cousiña quentiña, abrimos o forno e todo, e estirouse ali na cousiña, e nada. Xa estaba con algo de hipotermia, non? Sí, estaba así un pouco, o chaval estaba xa un pouco en shock, estaba así... Ibas con inconsciente un pouco? Consciente non, estaba consciente, pero non estaba... Tiñas cousas claras, preguntáballe unha cousa, respondíache outra, ou volvías a preguntar e xa non sabía o que che estaba dicindo, cousas desas. E nada, despois chegamos aquí a Muros, estaban as ambulancias e os levaron para Santiago.
máis.